Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Hoxe quero vos invitar a vir á miña horta porque vou a recoller os allos elefante. E vamos a mirar a diferencia entre os que lle quitín o espolón e os que lle deixen a flor medrar hasta onde eles quixeron. Pasade hasta a horta. Así están os meus tallos dos allos elefante. Fai uns meses fixen un vídeo enseñándovos como quitarlle os espolóns, os estalotes, os gomos que botan para arriba, o que vai a ser a flor cando estuvera madura. E quitinlle a 2 tallos de allos o espolón e a outro deixeillos estar para que botaran a flor. Para ver ben a diferencia entre quitarlle ou non quitarlle o tallo da flor aos allos cando aínda están verdes. Eu este tipo de allos nunca lle quitín a flor, nunca. E o que estou vendo agora que lle quitei é que maduran antes, como que secan antes, pero non creo que lle influirá moitísimo a hora de crecer a cabeza, pero de todas formas vámolo a confirmar agora mismo. Saludiña. Se ven que a estes de aquí quitinlle a flor e a aqueles dali deixeinos estar ca flor. Aínda que non foi un ano, digamos, excepcional para os allos, vou vos a enseñar que grandísimos son estes e o ben que se dan. Eu non sei o que pode chegar a pesar esta cabeza de allos, pero uns 300 gramos, ben. Vou vos enseñar como son os dentes deste allo. Aínda que están sin curar, polo que vexo están sin acabar como de facer, deberían de secar un pouquiño máis. Este é un dente de allo. De cada allo destes, chámase allo elefante porque son moi grandes, son tamaño elefante. De cada cabeza poden salir ao millor, non sei, 4, 5, 6 dentes, nada máis. Pero son enormes, son grandísimos. Fijadevos o tamaño desta cabeza, deste dente de allo. A verdad que eu este tipo de allos nunca os vin a vender. Nin para comprar para comer, nin como semente. Eu teñenme moitísimos anos por non, o sea, non a quero perder. Eu que fago é guardar os allos dun ano para outro para volver a plantar para o ano que ven. Esta semente leva moitísimos anos na nosa casa. A verdad que non sei como dicirvos onde conseguila, a non ser que sexa en internet. En internet hai de todo. É un allo que é un pouquiño máis suave, non ten o sabor tan fuerte como as cabezas de allo máis pequenas, os rojos ou os blancos, aos que estamos así máis acostumbradas. Pero é un allo suave que se pode usar como outro allo e cando está así tierno ten como máis agua, está como máis jugoso e ten moitísimo máis sabor que cando está xa máis seco. Bueno, como outro tamén, se esperamos a que seque moito, tampouco non está tan sabroso. Mais ou menos é igual. Solo que este a tamaño XXXXXL. Vamos a proceder a apañar. Vendo a estes animaliños, sabedes, colaboradores e altruistas, acordoume un refrán que di en terra allea quen ben está, ben estea. O sea, que quere dicir que o que veña a comer de balde, si lle dan, porque como é que o aproveite. Pero
Tamén hai outro refrán que di na terra do meu home que non traballa non come. É aquí todo o mundo a apañar allos. A verdad é que a produción non estuvo nada mal, a pesares de que hai cabezas que son como máis pequenas, pero siguen sendo moitísimo máis grande que as outras. Hai cabezas de allos que son un espectáculo de grandes que son. Este tipo de allo eu non o enrestro, aínda que supoño que sí que se poden restrar, como a calquera ten un cañoto bastante duro. Pero bueno, limpando e ablandando yo antes de que quede teso, pois supoño que se poden restrar bastante ben. Así sería unha cabeza destes allos. Un allo. E despois tería, pois, 3, 4 ou 5 dentes máis, nada máis. Este tería 5. Son enormes. De orde a churrasco que allos xa temos. Por certo, vistedes a Ruperta que teño aí? Pois nasceu sin que eu lle mandara e deixeina estar. E resulta que é unha botefa a la mar de bonita. Si vos digo a verdade, eu penso que nunca a tuven aquí na horta, pero algún paxaro ou así debeu de traer unha semente, así amablemente, e nasceume onde non debía e deixeina estar. A ver hasta onde chega. A condenada veu a nacer aquí, onde as suculentas, e tuve que ir guiando por aí, quitándolle as ramas porque me ocupaba todo o camiño. E aquí a temos. E agora vou arrancar algúns destes que aínda teñen a flor. E non vou arrancalos todos porque penso que aínda botan un mes máis na terra acabando de madurar. Pero para vos enseñar vou arrancar media dúcia deles. Estes allos, cada flor, medra moitísimo, aínda que, bueno, este ano non medraron moito, pero outros anos teñen chegado a máis de 2 metros de altura a flor, porque, mirade, este ano non é que fora un ano espectacular, miden como a min, así que por aí uns 60, uns 70, máis ou menos, medirán todos, pero o que si noto é que aínda están inmaduros, que aínda están medrando, e por iso non os vou arrancar todos. De todos os xeitos, sí que se aprecia algo de diferencia no tamaño dos que lle quitín a flor aos que non lle quitín. Penso que medran mellor capándos, quitándolle a flor. Así que para outro ano posiblemente xa llo faja a todos, porque a mellor maneira de saber é experimentar. Piquiniña de todo non é, pero bueno, non ten o tamaño que teñen as outras. Así que estas vounas a deixar seguir medrando. Bueno, estas non porque xa se arranquen, pero todas as que quedan no tallo van a seguir medrando e xa se arrancarei para lá a finales de agosto ou así, ou en setiembre ainda incluso, depende de como vayan madurando. Estes, aínda que xa se poden consumir así, o millor é deixalos secar. Eu vou a quitar agora o tallo e máis a raíz e deixalos secar porque se conservan todo o ano. Pero, bueno, así de tierniños tamén se poden ir consumindo xa. Traevos un ovo para que comparedes. Ah, que mo vas a romper, sale de aí. Oye, Eco, pasa. Traevos os ovos para comparar o tamaño dun ovo.
co tamaño dun allo. Unha curiosidade, a este tipo de allo sempre lle nacen aquí estas sementes colgadas e estos non dan novos allos, o que dan son cabezas de allo macho, que non son allos así, é como un allo enteiro, chamase halla, e non está tan rica, non está tan sabrosa, pero eu ás veces plantos para non quedar sin eles máis que nada. Aínda moi a pesares de que este ano non é que fose un ano, digamos, espectacular para o cultivo do allo, non me queixo, porque as cabezas son grandes, están ben formadas e teñen os dentes bonitos e grandes. E non é falsa modestia, porque se conocedes este tipo de allo ou se mirades en internet o tamaño que pode chegar a ter o allo elefante, veredes que é espectacular. Teño outro vídeo anterior que fixen de como cultivalo, como coidalo e como podalo. Por si vos queredes pasar a velo. Solo me queda acabar de limpar os que teño para limpar, poñelos a secar e empezar a disfrutalos. E por hoxe, nada máis. Coidádevos, portádevos ben e sede moi felices.